O Concello de Rianxo vén de concluir os traballos de mellora de accesibilidade na praia de Tanxil. Ademais, a construción duns baños adaptados, a actuación incluiu a instalación de dúas pasarelas de madeira que conectan as praias de Tanxil e Quenxo. A instalación de dúas novas pasarelas que se complementarán tamén con unha ou dúas que temos nós tamén xa recollidas, habendo xa así posibilidade de ter ata 4 pasarelas de madeira para favorecer o acceso de persoas con discapacidade. Os baños novos que se aprobou para facer sustituir os antigos e facelos totalmente novos e que teñan tamén esa característica de ser adaptados ás persoas con discapacidade e favorecer o tránsito entre unha praia e outra que ata agora pois non había a través do paseo coa barreira que supuña pois as escaleiras do dique, non? A actuación cun investimento próximo aos 35.000 euros foi financiada cunha axuda da Axencia Galega de Turismo. A intención do Executivo Rianxeiro é continuar coa súa política de accesibilidade universal, polo que se acometerá unha actuación semellante nas praias do Pazo e da Torre. E próximamente sacaremos tamén a concurso a accesibilidade da playa de O Pazo e a Torre en Taragoña e que esperemos que tamén xa para o próximo verán pois tamén xa teña toda a accesibilidade para aquelas persoas que queiran acceder a estas playas maravillosas que temos en Rianxo.